A aparición duns restos arqueolóxicos obriga o goberno municipal a paralizar parte das obras da Rúa do Rouco. Os osos que estaban tapados con cuncas de vieira foron encontrados na esquina do Colexio de Barcelos durante a pasada semana. Un feito que paralizará parte das obras durante, alo menos, 10 días. Aparecen uns osos, hai que parar todo, paramos máquinas, deixamos aquelos sin co burato aberto, se vos chegades por ali, de feito, hai unha táboa no chan que pone non pisar, porque incluso, claro, vistos así a vista, decimos, pois ao mellor son restos humanos. Non, son restos dun animal de 4 patas, aínda así hai que facerlle un control arqueolóxico ao longo desta semana, pero iso obligounos a que tivésemos que parar a obra nun sitio onde estábamos traballando para facer o paso do que será no seu momento as liña eléctrica ata o novo transformador que se vai facer na praza e pasar a traballar na beira rúa. E iso fixo que houvese de cambiar e facer este corte así sorpresivamente. A reforma da Rúa do Rouco non foi a única obra que se levou esta mañá á Comisión de Mobilidade. A Corporación Municipal aprobou tamén os informes dos técnicos respecto ao proxecto da variante de Alba. A idea do Concello é que ese vial quede digamos, con un perfil moito menos de autovía e máis de vía pola que se poda circular tanto andando como en bicicleta, que non sexa unha vía pechada, sino que sexa unha vía aberta co menor impacto sobre o territorio e, ademais, aberta a maior cantidade de mobilidades posíveis. Os traballos continúan tamén na Rúa Lepanto e na Rúa Gorgullón. Na primeira comezouse xa coa pavimentación e na segunda coa instalación dos LEDs no chan. As dúas reformas poderían estar rematadas nun par de meses.